Hola, hola, señoras e señores, son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Bueno, ante, a verdade é que foi un gran día porque vos pedín que nos seguirades nas redes sociais e moita xente comezou a seguirnos antes nas redes sociais, pero hoxe non vai ser menos. @Voltas co Prato, aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dous auténticos artistas dos fogóns, dous animais. Que pasen, por favor. Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Vamos. Onte hubo un momento no que Xulio Mato me dá un castañazo no lombo. Sí, teño que pedir disculpas. Home, por favor, aí tes a cámara. No, tú lo echas a ti. No, pero diante toda Galicia. Tes aí... No, Galicia gozou. No, tes a cámara aí. Pide, mirando para a cámara, pídeme perdón. Eu estaba vendo e fixome Perdón, gracia, cañotas, foise mamán. Vale. Non controlo a miña forza. Vale. Algo máis que dicir? Non. Hoxe non te vou pegar. Acepto as túas disculpas. Gracias. Grazas... Hoxe foi suave, Bueno, pero cantaches no mismo sitio. Bueno, que lle temos que dar as grazas a xente que nos ve desde a casa por conte. Outra vez volvemos ser líderes destacados este programa, así que estamos encantados e encantadísimas. Este aplauso vai para todos e todas vos que nos vedes todas as tardes. E atención! E atención! Cal é a mellor maneira de celebrar isto? Cunha cea. Bueno, podría ser unha cea. No, pero cun super sorteo. Sí, vamos a facer un super sorteo da Voltas co Prato. Está de atentos e atentas. Que queres? Un chan-chan? Chan-chan. Un chan-chan. Aí está. Un super sorteo da Voltas co Prato, así que está de moi atentos e atentas ás redes sociais porque vai ser sorteo tamaño comisión de festas. Sorteazo. Tamaño festas patronais. Tamaño carreta. Tamaño tanque de 1000 litros de gasoil. Tamaño a que levou onte cañotas. A que levei ese tamaño a que me deu ante Xulio. Así que moi atentos e atentas. E agora sí, imos cociñar porque... Agora vamos sortear un queixo, xa verás. Podría ser, porque atención ao que nos trae José de Lugo. Hola, boas tardes. Son José de Lugo. Encántame o queixo. Todas as comidas, si poidera ser, eu tamén lle botaba. En Lugo temos moi bons queixos. O queixo do Cebreiro, queixos do país de Lugo son maravillosos. Me gustaría propoñervos hoxe si se pode facer algún prato con queixo. Dese queixo que se derrite no prato, está de vicio. Un saludo moi grande a todos os de Lugo e aquí os de Ordes tamén. Vamos, as palmas, arriba! E aquí estamos, un día máis, no Voltas co Prato, cociñando para toda Galicia, traendo unha receita espectacular, unha receita que nos trae José de Lugo, que olvidou o San Simón da Costa, que tamén é da provincia de Lugo, pero non pasa nada, porque hoxe imos cociñar con queixo, Xulio Mato. Sí, señor. Vale. Vou preparar a José unha cousa tan chula hoxe, baseada no famoso sándwich bikini. No! Do que falamos outro día. O sándwich bikini que descubrín que é o sándwich mixto, eu. Eso, xamón e queixo. Entón temos o xamón, temos o queixo, vamos facer un panciño, unhas galletas crocantes de queixo. Super doadas de facer e super ricas. Vas facer unhas galletas de queixo? Van a estar crocantiñas, o queixo e o xamón, o xamón, vámoslo pasar pola grella. Entón vai quedar o xamón tostadiño, o queixo derretido, como lle gusta a José, e as galletas crocantes de queixo. A mí o que me parece é que eres bastante cutre. Por qué? Home, mira os ingredientes que tes, só hai que mirar a mesa. Vamos a ver. Hai que mirar a mesa, ten. Vamos a ver. Mira pa aí, mira pa aí. Eso é o que ten. Ese é o bikini. Eso é o que ten. Eso, na máis. Para facer en todo o día. Esto. É un bol de queixo relado. Enterro ten queixo. Bueno, a mí sí. Queixo relado que relei eu, é un queixo curado. Vale. Supa, xa verás que hai. Vale. Pois nada, eso é o que vai facer. Eso é o que vai facer Xulio Mato. Veremos como queda, se lle gusta a José e Lucía Vázquez. Eu vou facer tamén unha receita con queixo. Neste caso, esta receita chamase Welsh Rarebit. Pero non imaginas de onde ven. Espera, repíteme o nome, por favor. Welsh Rarebit. Creo que de chantada non é, non? Atención, E de Zamora? Atención. Non. Coello galés. Coello galés? Sí. En serio, coello galés? Non leva coello, pero sí. É un trampantojo. Que
Quer dicir, este cutre e esta mentirosa. No, esto é todo. Pero vai a par de cociñeiros, temos no programa. Non hai outra xente a que encargar, que veña aquí. É unha receita histórica, porque esta receita sacou da fame o pobo galés en tempos de hambruna. Entón, os ingleses metíanse cos galeses. Como a nosa castaña. Porque decíanlle, non tedes nin pa coello, que en vez de coello, comedes queixo. Entón, Aquí, cando non había coello, comían gatos. Estás de coño. Isto é verdade? Sí. Isto é verdade? Eu contaba ao meu avó que na posguerra que iban comer gato a casa dunha señora que facía moi bo. Na comarca do Deza. Non vou dicir a localización exacta. Porque xa pechou, claro. Pechou yo sanidade, supoño. O sea, que se comía gato. Sí, claro, se comía gato. Gato é como un coello. Danche gato por lebre, non? Sí. Pois é porque a carne é moi... Supoño que será moi semí. Bueno, pois... Aprende da gastronomía e da historia de Galicia con Xulio Mato no Voltas co Prato, cociña coellos que son de mentira no Voltas co Prato con Lucía Vázquez. Señoras, señores, facemos queixo, creo, no programa de hoxe. Con quen empezo? A ver, comigo. Comigo, que... Co cutre. É que non é broma, mirade pa aquí o que ten, é que non ten nada, É que con nada vamos facer unha virguería, cañotas. Sí, vale. Mira, empezamos polo primeiro nada. Fariña, vale? Nada absoluta. 250 gramos de fariña para 250 gramos de queixo relao. Vale. E ti dirás, vale calquer queixo? Calquer queixo que podamos relar. Vale. Vale? Ten que estar un pouco curado logo. Claro, canto máis curado, máis sabor. E digo, por que non o compraste xa relado? Pois porque non hai eso. Eso ti tens que comprar un trozo... Isto é, vamos a ver, é como zumo de laranxa. Ajá. Se o relas antes perder vitaminas. Vale, isto tamén. Isto perdeu as vitaminas previamente. Isto xa non perdeu as vitaminas, claro, está aí concentrado. Claro, mesturámoslo ben. Isto, se temos un robot de cociña, podémolo facer moito máis doado. Iso é fariña e queixo, eh? Isto é fariña e queixo. Igual é a primeira vez que oides tanto queixo mesturado en fariña. Claro, mira, é a mesma cantidad, 250 e 250, vale? Vamos a facer algo moi parecido a unha masa quebrada. Pero de queixo. Pero con queixo. Entón, mira, temos aquí 175 gramos, flipas como controlo as cantidades, eh? 250, 175. Que están se estimando? No. É que normalmente... Queres que cho diga sin pinganí? Mira, 250, 175. Moi ben, para un móvil que se acorda está ben. Moi ben, Xulio. Claro, mira, entón agora que facemos é, botamos... Eu teño xa un pouco a temperada a manteiga, vale? Ostras, iso... Vamos a botar aí, e agora vaime levar un cachiño, vamos a ir amasando e vamos integrando esta manteiga. Quero dicir, eso sí que vas flipar. Estos son queixetas. Eso sí que quitaba a fame na posguerra, porque leva calorías para enterrar, eso. No, que calorías? Se leva 175 gramos de calorías. Sí, ó. Isto é como un... Ah, no, que o queixo non leva ninguna caloría. Como un bistec. O queixo é como unha lechuga. Isto é como aquel que viñan 6 yogures pequeniños nun chisme que alimentaban como un bistec, pois isto igual. Señoras, xente que estades na casa, por favor, chamádenos que fai falta que entre alguén poñer un pouco de cordura neste programa. 664-4834-197, o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para que, bueno, pois... Para decir que isto non é cutre. Xa vades vendo. Entre a cutre de Xulio Mato e as mentiras de Lucía Vázquez, estamos quedando un programa genial. Así que chamade, recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 de outra. Non sei que normal que temos o esforzo de cañotas, eh? Correcto. Para compensar. Na televisión dos esforzados, como a mí. Madre mía. Aí está. Bueno, mira, ves como se vai xa... Isto ten que ter... Sí, como unha crevada. Claro, como unha crevada, esa textura granulada que despois vamos a amasar para que nos quede un bloque de masa. Unhas galletiñas por veña, imos con Lucía Vázquez. Atención. Pero non temos pavo. Non temos pavo. Nin temos coello. Non temos nada, só temos queixo e patacas aquí fritidas. Patacas. A ver se dan fritido, porque ves pouca potencia. Sí, a verdade que sí, eh? É que, a ver, eu son unha vitrocerámica e tampouco me gustaría traballar con estas receitas. Home. É lo que me pasa. Home. Unha receita que se chama coello... Escocés, é que non leva galés, perdón, galés. É que non leva coello. Ti vas ver, cando quedes a verás. Despois, como que a repetir, hemos de falar. Esta receita mola porque ten historia. Eso sí que está moi ben, non? Porque é unha receita histórica que sacou da fame a moita xente en Gales. Exacto. Entón, Lucía, como vai ser, como é o procedimento? Mira, isto tradicionalmente eles poñeno con pan, porque claro, pan sempre hai, pero nós como temos moita pataca, ímolo facer hoxe con pataca. Ainda por riba non va a respetar a receita tradicional. Bueno, despois, o tradicional é o West Radevich, que é esta salsa de queixo que imos facer. É a salsa, non máis? Sí. Ti mira que é unha salsa de queixo que leva cervexa. Bueno, tamén é bastante do Reino Unido, verdad? Cañotas. Sí. Cañotas. Para cervexa había carto. Para cervexa había carto. Imos comezar derretendo un pouquiño de manteiga.
Bueno, estou realmente impresionado con que a receita de Lucía é unha salsa. É unha salsa. Esa é a receita de todo. Leva todo o día, estou ciñando na cabeza, que podo facer hoxe con queixo? Unha salsa. É que é mellor que unha salsa de queixo. Nada, Vale pa nada. pasta, vale pa un filete, vale pa un peixe. Pa unhas patacas. Pa unhas patacas. Moi ben, vale. Pa unha merenda. É como unha sopa de queixo, entón. Pois mira, pois sopa. un pouco... Vale. Entón, manteiga, un pouco de fariña. Imos lle botar unha culleriña de fariña Vale. Ule. e imos facer como se fora un arroz. Moi ben. Inda fixo onte Begoña unha, E que tal lle quedou? moi rica. Viches? Sí. Esto sempre Pero funciona. perdeu. Iba a decir eu. Bueno. Fixo arroz e... Sí, onte bimbos. A mí Ostras. fíxeme moita gracia a la pasada que le baches, Queres que lle dé outra? Xurchic. É que Begoña odio o loureiro, que eu adoro o loureiro. Bueno, foi espectacular ese momento, Se alguén non o viu, por favor, que vexa o programa de onte, porque o momento do castañazo de Xulio, e cando Begoña dixo que o loureiro era... Casi dixo que era o peor que lle pasara a cociña en Galicia, Ai. Púxese moi enfadada co tema. Sí. Ben, entón, como un arroz, e botaslle tamén cervexa. E agora, mira, en vez de botarlle leite, imos de botar cervexa. Ala. Moi ben. Bueno, E imos deixar, imos remoxer hasta que perda a espuma. perfecto. Bueno, pois eu creo que chegou o momento de que veña o convidado, a ver se a receita está á altura ou non. Verémoslo. Vámonos a chamar, que pase, por favor. José de Lugo, un aplauso para él. Buenas tardes. Hola, José, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Encantado. Bienvenido. Pégate aquí conmigo, Non intentes ganar votos. No, xa falei antes con ele. Xa está todo falado. Creo que estuveches moitos anos nun bar poñendo tapas, traballando, E non? facéndoas. E facéndoas. E facéndoas. E facéndoas, E moi ben. cociñando, e... Ah. 34 anos nada máis. 34 anos. Máis anos dos que teño eu, imagina. Pues, más ou menos. Traballados, sí. En serio, estou cascado, pero teño 32, de verdade. quería dicilo eu, De verdade, de pero- verdade. Escoita unha cousa, supoño que o queixo que che flipa. O queixo gustame en todas as... De As súas variantes. De todas as variantes. Pois mira, Lucía vai facer unha cousa moi curiosa, que é unha receita que se chama coello escocés, perdón, galés, coello galés, unha receita que sacou da family a xente en Gales. Contalle, Lu. Pois mira, aquí teño. Vai ser é como unha salsa de queixo que leva de base cerveza e queixo. Pódeselle meter o queixo que queiramos. Nos hoxe, en honor a ese pobo británico, imos poñerlle cheddar. Moi Pero ben. temos San Simón, o San Simón vai maravilloso porque dá un puntillo No, é terofumadiño, claro. moi rico. Mira ahora, mira que cremiña se nos formou con esa base de rux e a cervexa. Eso simplemente leva a base de rusa e a cervexa, nada máis. E agora Manteiga, fariña e cervexa. voulle engadir o queixo. Hola. Bota yo todo, non lle chores ao queixo. Non hai que chorarlle nunca o queixo. Nunca o queixo. Hola. Si che gusta outro queixo, podes botar outro, non? Outro. Quer decir, Ou podes mesturar, podes botar. sí, sí. Por exemplo, o cheddar é bastante doce, se lle mesturamos un poquinho de queixo azul ou un curado máis forte, Ostras. vai dar un punto moi interesante. bueno, é que, a ver, en realidad é un básico que sempre queda ben. Patacas e salsa de queixo por riba e xa está. O sea, tampouco necesitas moito máis para Pero que agora triunfar. isto ímolo aromatizar e ímoslle meter ourego, Vale. ben de ourego, sen medo. Pementa, Hola. José, tú merece a consideración de tapa do teu bar. Eso vai salir... Buah. mostaza. Ah, mostaza. Tradicionalmente esta receita ten que levar mostaza. E salsa Worcestershire. Dioti. Como? Worcestershire. War, Bueno, estou dicindo mal eu tamén, Worcestershire. Worcestershire. Perrins. Salsa Perrins. Salsa Perrins. Que ven sendo Salsa a Perrins de toda a vida. modernización daquel garum que facían os romanos para dar sabor aos guisos. Mima. Pois aí vai. Bueno, falaba das calorías de Xuli, pero a túa tamén vai ben, de calorías. Bueno. Bueno, Diana, bueno. Pero a del ten máis delito porque chamase bikini. No, non está bikini. Pois, José, esta é a proposta que fai Lucía. A ver como está despois, así que imos ver a de Xuli. Eu penso que vai estar boa. Pégate aí a don Xulio Manto, porque vai facer unhas galletas. Unhas queixetas, galetas de queixo. Unhas galletas de queixo. Mira, fixen unha masa, a masa é super sinxela. Queixo, fariña, o sea, queixo relado, fariña e manteiga, nada máis, como unha masa querbada, vale? Entón, agora que fixen foi estirala,
que quede así deste grosor, máis ou menos, dun centímetro aproximadamente, centímetro e medio. Como un pan de sándwich, básicamente, máis ou Bueno, menos. isto vai ao forno. Xo sei, pero de gordo máis ou menos. Sí, como un pan de molde Pan de molde. normalos. Sí. Así, Do malo. delgadiño, vale? Do malo, sen Entón, corteza. Mira, o que facemos é que sexan todos iguais para que nos faga despois de bocadillo. Ostras. Entón, agora isto, volvémoslo a recuperar e así non se perde nada. E facemos de novo a bola, estiramos un pouquiño e sacamos os dos que nos quedan. Vai salir uns 9 pans. Vale. Que, José? Que, veixete... Eu creo que vai ter Non boa parou pinta. quieto aí, non parou quieto. Estuve moi ben, Eu creo que vai ter boa pinta. Además, fixo con moitísimo queixo, rolou un montón de queixo, que era un curado, non, Xulio? Este era un curado. Un curado, en este caso é manchego, porque é un poquinho máis seco e máis doado de relar. Ajá. Pero ti antes falache do cebreiro, hai un cebreiro curado tamén que está moi bo. Correcto. Hai Moi bo, un moi bo. Arzúa Ulloa curado que tamén está moi bo. No, Arzúa, non Buenísimo. Arzúa Ulloa. O Arzúa Ulloa. Ah, bueno, hai un Hai un Arzúa Arzúa Ulloa Ulloa curado, é despois hai un de Arzúa. É certo. Tamén, eu estaba pensando Sí, no sí, Arzúa sí. Ulloa, pero bueno, tamén está ese que se chama parecido ao parmesán. Correcto. Vale, Moi calquera ben, deses son máis doador de relar para despois poder mesturar. Entón, sacas un par deles máis, non? Eso, sacamos, se damos sacado xa os 3. Vale, e iso que tes que levar ao forno? Isto vamos a levar ao forno durante uns 15-20 minutos a 180 graus. Pois, Pero ainda non José- lo matei, teño que facer máis cousas. José, tesme que dicir cal dos dous levarías así sin probar, levarías a Lugo, a cidade das murallas. Eu levaría os dous, pero Xa. bueno. Pero non te molles, de momento. De momento vou esperar un pouquiño, a Pois ver. entón, de momento, vou te mandar a cadeira de pensar. Pois vámonos Veña, así. vamos a dar un aplauso a José. De Lugo, que está con nós unha volta escobrata a Televisión de Galicia. Bueno, queixo é un dos grandes logros da humanidade, sí. O que empezou sendo unha maneira de conservar os excedentes do leite é agora unha expresión artística, sabémoslo ben Arzúa, O queixo é, en esencia, un subproduto do leite que ten máis maduración e sabor que o leite mesmo. E como chegamos a ter máis de 2000 variedades? Pois grazas á sabia combinación duns poucos ingredientes. Para facelo, precisamos leite, por suposto tamén coallo, bacterias e sal. Con estes 4 xa é abondo, pero alguén moi listo descubriu que o tempo tamén é importante. Grazas a él, os queixos poden desenvolverse e madurar, e durante moitos séculos foise experimentando ata chegar á excelencia queixística. Algúns dos máis famosos xa teñen centos de anos, Roquefort, Brie ou Cheddar, por exemplo. Para a súa elaboración empregamos leite de vaca, cabra ou ovella, pero tamén hainos de búfala, camela ou reno. Increíble, Todo depende da latitude do planeta Terra. E que podemos facer con eles? Pois, calcara das nosas receitas de hoxe xa nos contaredes que tal vos van en @avoltascoprato. E Xulio quería ir ao forno, non sei se foi ao forno, así que... No, estou esperando imos por ti. con Xulio Mato. Estou esperando por ti, que non teño máis que facer. Vale. Estás pintando. Mira, estou pintando con un poquinho de ovo e aquí agora podemos aromatizar co que máis rabia nos dea, vale? Co que máis nos guste. Podemos botar un poquinho de pimienta, podemos botar un pouco de orego, de tomiño. En este caso vamos botar, por un tema de textura, un poquinho de sésamo, vale? Estas sementes que hai en todos os supermercados, botamos un poquinho, así vai nos recordar un poquinho o pan de hamburguesa, o crocante de arriba. Como estás, Estou a tope, pese a ser tan cutre. É que, a ver, parecía máis cutre do que está sendo. E agora, cando cañotas, empeza a recoller cable. Correcto. Vamos a abrir o forno. Vamos a Dixeches 15 minutos, non? 180, uns 15-20 minutos. Cando vexamos que ten unha fermosa cor dourada, Correcto. xa os podemos sacar. 180, uns 15-20 minutos, marchamos con... Lucía, veña, limpa. Sí, chef. Y a esa niña le gusta el queso, le gusta el pan, le gusta el queso. Uy, como le isto, porque Lucía fixe un pouco de trampa tamén, porque claro, o importante da súa receita é a salsa de queixo. Ese, como se chamaba? Wells Radevich. Sabe, está costando a min. Vale. Rare Welsbit. Creo que é Wells Radevich. Wells Radevich. Wells Radevich. Radevich. Bueno, Radevich. si alguén consigue dicir Rare Welsbit, Wells Rarit ou o que sexa, xa levará os 50 euros. Así que chamade, como se chama a receita de Lucía Vázquez? Wells Radevich. Mi mouse é difícil, Eu creo que é a pregunta máis difícil. Sí, polo menos de dicir, eso seguro. 664-483419, chamade ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo. Por último, ben, Lucía. Wells Radevich. Wells. Pero como van a decir se non sabe de decir vos? Ya, é verdad. É certo, ten Que razón. non tes traballo aí que facer, Julio Mato. A ver, que Teño ten na menos traballo que tixola? decir a palabra. Que ten na tixola? Porque Teño fixeches pataca trampa. cunha cebola e un poquillo de touciño. Ai, claro.
Bueno, claro. pero que ahora xa non estamos en tempo de Claro. de penuria. O sea, a salsa era o importante da receita, Era pero importante. botou o touciño tamén. Pero moi para pouquiño, moi acompañar. pouquiño. Vale. A ver se faltalle un pouquiño. Mima, parece que vas facer unha tortilla con un Verdad, touciño entre febrado. Que te parece? Oh, mira como está aí facéndose o touciño, a cebola, a pataca, todo. Pero esta salsa, que me dices esta salsa? A ver, une. Ahora ímolo como la gratinar no forno, Ímolo gratinar no forno. Claro, é que a salsa esta leva case todo o rico que pode haber no mundo mundial. Sí. Porque leva cervexa, Queixo. queixo, e xa está. Aromático. Que máis necesitas? Nada máis, a verdad. No, pero fixeches primeiro un arroz, Sí. con un pouco de manteiga, de fariña, botaxeslle A cervexa, en vez de leite, o caldo, cervexa. Moi ben. E despois o queixo. e un pouco de tomiño E foi. despois o que cada un lle guste. Tomiño, ourego, loureiro non, jamás loureiro non. Bueno, vamos a intentalo. Veña. Hortensia, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Ben, Estás ben? Ti veste capacitada, xa non che vou facer a pregunta, pero veste capacitada para decir o nome da receita? Wait, ready. Perfecto! Perfecto! Dixo mellor que a nós. Dixéchelo bastante... No. É moi difícil. No. Dixéchelo mellor que a min e que Lucía, por suposto. Sí. Eso por suposto. Mellor que a min e que Lucía, que os dous, digo, que os dous. E que Lucía, por suposto. Por suposto que Lucía é moito mellor, claro. Bueno, Hortensia, moitísimas grazas por chamar. Un bico enorme, vale? Igualmente. Veña, hasta loguiño, chao. 50 eurillos que marchan para Celanova, para Hortensia. Bueno, agora estamos retirando aquí da tixola parte da Wers. Mira, Rarevit. gustábame que estivera un pouquinho máis fritido, pero vai nos valer ben, porque ainda vai ir ao forno. Ah, bueno, vale rematar no forno. Sí. Entón, escorregamos ben. Bueno, pataca parece? con dumio, aí botaches un pouco de todo, porque leva cebola, e leva touciño entrefebrado, e entendo que por riba vale bañar en... Vámolo bañar, Buah, pero eso querémolo ver, sen pudor, Vale, pero eso quero ver. Sen pudor. Sen pudor. Non vas ter pena polas patacas. Venga, vamos allá. Non me contestou. Ah, que me cheches? Que non vas ter pena polas patacas. Ninguna? Vale, así me gusta. Un E poquinho mira, de sal. esto é un Esto acompañamiento... Sí, eso podes apagalo. Veña, vamos alá. Espera, esto temos que ver, Atención. Esta Vamos a bañar receita que sacou da fame a esa xente, a nós podenos valer de acompañamento de mil cousas, Buah. Dalle. Esta é receita moi Xulio Mato, No, é moi Lucía Vázquez. Moi Lucía Vázquez, por suposto, porque a está facendo ela, Xulio. Claro. Pero tamén a poderías facer ti. Bueno, aquí igual a fago hoxe pa super cenar. bo. Super bo. Ten toda a pinta que riquísimo. vou cear eso, eu. Que pasada, Mira que salsa de queixo. Esta salsa de queixo... Bueno, eu creo que teño media familia agora mesmo derreténdose así na pantalla. Mirando. Por como coñezo a miña familia, creo que teño a metade dela aí derreténdose. Bótate un pouco de orego, un pouquiño sí. de E xa non quero falar dos compañeros do equipo, pimenta porque como estarán? e por Mira, forno. aí o ven. Está aquí o compañero coa cámara chorando xa, das ganas de probar o queixo, verdad? Verdad, Xoan? Vamos alá. Bueno, xa non falemos de... Mira, xa non falemos de Xan. Xa non falemos de Xan. Xa vamos. Derreteus o pobre hai 3 horas. Vamos con Xulio Mato, moi ben. Mira, vamos dar un aplauso a Lucía porque conseguiu que o plató a voltas co prato este patas arriba está. Vamos con Xulio, ven. Pois eu sí que vai ser cutre ao final, É que ti Madre mía. biches que Xan xa estaba. Necesito os últimos 5 minutos libres. Necesito os últimos 5 minutos para min, só. Sí, mañá non veño. Mañá non bueno, veño. Eu teño que sacar as miñas galletas. Xa Veña. pasaron os 20 Va, minutos, vale? vamos. Porque senón vaime derreter demasiado ese Ui, queixo. ese queixo. A ver. Vamos allá. Mira. Esto é un Que tachán. pintaza, Que pintaza Hola. teñen. Entón, agora o que facemos é poñemos estas tres xa así Hola. e vamos a ir montando Olo! o noso bikini, queixo quentiño que este fundido como lle gusta a José. Mira. Oh, Va, parecía unha queimada, Sí. Outro por aquí Ostras, e outro Xulio. por aquí. Entón temos a nosa galleta, Bueno. galleta bikini. Tens razón que teño que recoller cable. Mira que Teño que recoller cousa cable cos dous, rica, Porque fixadevos que dúas receitas. Espera, Que dúas receitas, Que dúas receitas, Xulio. Ti, esa sobra chunga para mandarme pacas. Penso
Penso que non, verdad? Eu dábacha de corazón, pero... Vamos a preguntar ao público da Voltas co Prato, imos con José de Lugo. Veña, vamos para. A ver, esto... Ai, José. Viñeches nun bo día, Viñen un bo día, e antes de ayer tamén viñen. No, pues- Pero de público. Joder. Claro. Pero non tens nada máis que facer logo. Non teño moito máis que facer, agora xa xubilado, que vou bueno, facer? claro. Disfrutar da vida. E para ti isto... Bueno, é que en realidad... E vir aquí a este é un- disfrutar destes Claro. cociñeiros, tú sabes... É que disfrutar da vida é vir aquí papar no Voltas co Prato. Se Exacto. podes vir todos os días, Sí, no, a verdad que sí. Eu, se queres, falo co xefe, poñemosche un autobús e todos os días aquí, todos os días non. Un par de días de descanso a semana, venche, Non hai problema ningún. Bueno, contame, a ver, que che parecen as receitas? Porque entendo que agora xa vas vendo máis como son e o mellor tes unha favorita. Xa teño unha lixeira idea, pero as dúas deben estar de rechupete. No, sí. Porque a que fixo a compañeira de Xullo, creo que é de encher ben o É estómago. que a de Lucía ten unha pinta de que tomas vendo o fútbol, Boa. estás aí picando vendo o fútbol con iso... E pides prórroga, Pides prórroga de Xulio, pides prórroga, sí. E as de Xulio é que son as maravillas, E a de Xullo pa a noite, merenda a noite, eso está... Sí. Ten unhas pintazas. Queres- E así o queixo esparramándose todo. E pensa que o que é a galleta tamén é de queixo. Si é que aí hai queixo por doquier. Tes queixo para enterrar aí. Pois Imos ir ver o de Xulio, vale, máis cerca. ten unhas pintazas. Pois veña, tire con Xulio Mato. Un aplauso para José de Lugo que está connosco. Ves o que Que bo aquí decía? fixo, guau. Ten unhas pintazas. Galleta, xamón, queixo... E máis galleta. Fundidiño, como che gusta a ti, como nos gusta a todos. Como nos gusta a todos. Bueno, pois... Aquí sí que che acepta un queixo do país Sí. máis rico, un queixo máis cremosiño para meterlle dentro. Para meterlle dentro, claro, en vez de loncha, non? O que máis nos guste. Este é un queixo de loncha galego, de todas formas, Bueno, de todas formas vamos a intentar repartir 50 euros. Vamos Veña. alá. Señoras e señores, que queixo utiliza Xulio para a masa das galletas? Para a masa, É o que digo, queixo curado. Vale. Un queixo Está. curado. Un queixo curado. Para Queixo a masa curado. das galletas, está de las vendo aí, Que queixo utiliza curado. Xulio? Queixo curado. Curado. 664-483-419, chamade ao Voltas co Prato. O forno Lucía. Ese é Lucía. Pois vamos a dar un aplauso a Xulio Mato, que Veña, fixo moi pompa. ben. Un aplauso para Xulio, veña. Vente por aquí, abre o forno, José. A Lucía, abre o forno. Ti pasa, Xulio, pasa, No, que pasa. ben hule, eso. Pois eso tamén Ten ten unha unha maravilla, pintaza, A ver. Uy, que se me Que empañan as gafas. pintaza ten. Bueno. Bueno, é un macho. Ven por aquí, Qué ven por aquí pintazas, ver esto. Vente ver esto. Que pasada, Lu. Nin tan mal, non? Ao final, que... No, bastante ben, bastante. Que pintaza. Podes te pejar, Podes te pejar aí. Eu vou facer eso para cear hoxe, Quedou ca pero boca aberta, Mételle José. un pouco de ensalada, Ensalada. Mima! Ule super ben. É que ule super ben, Isto pa noite. Isto pa noite... Isto pa noite. Pero un pica-pica para ver o fútbol, para Isto é acompañar, música, para para acompañar un poñer de tapa de filete. Polo bar, sofá verdad? perdido, Fas un caldeirazo sí, deso sí. e polo así de tapiña. Non está nada mal, Non sei o que saldrá de caro preparar un... Non sei, Fotos habría que destos, miralo, pero habría que bueno. miralo. Pero Vamos a que- dar tamén un aplauso a Lucía Vázquez porque é unha artista da cociña e imos probar, veña, vamos palo. Ponte aí na esquina, por favor. Bueno, creo que non me equivoco se digo que toda Galicia agora mesmo querería ser José de Lugo. Caramba. Está todo o mundo pensando en ti. Así que cando queiras podes probar tanto o plato de Xulio como o plato de Lucía. E nós queremos repartir cartiños. Pois 50 euros. Euros. Nos apoio, José Alberto, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Bueno, aquí mirándolo. Bueno, pareceme ben. Eres un home queixeiro ou non? Bueno, sí. Bueno, sí. Bueno, sí. Bueno, sí, foi un pouco... É como dicir, bueno, no. Sí, claro que sí. Sí, vale. Pois se eres queixeiro, ao mellor sabes que queixo utiliza Xulio para a masa das galletas. Sí, queixo curado. Moi ben, 50 euros, aí está. Moi ben. Que van para José Alberto, mándoche un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Gracias. Veña, un bico. Chao. Chao. Pois estamos, como se di nos programas de televisión, no minuto final. Nos penaltis. E José está probando... Isto está de vicio. Xa, claro, pero queda outro por probar. Agora vamos a probar. Ai, Dios, que tensión. Eu
Eu casi non che quero meter presión, pero tampouco que vayas despacio. Porque non por min, sino por todos os compañeros que están detrás como se foran aves rapaces agardando a que remate o programa. Algo lles tocará. rapaces. Sí. Imos alá. José de Lugo, despois de probar as dúas receitas... E sigue probando, Claro. Sigue probando. Probar hai que probar. Está de vicio. Claro, está de vicio. Quen gaña o a volta escoprato do día de hoxe? Están os dous de vicio, pero casi prefiero o de Julio. Xulio Mato, aí está a victoria con esas galletas. Bikini. Señoras, señores, non marchamos. Queden coa actualidade. Coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas. No volta escoprato da Televisión de Galicia. Chao. Que mama el queso, que mama el queso. El gato se lo comió.